O lema "A túa vocación está na terra, o teu futuro na enxeñaría agrícola e forestal" recolle o sentir da xornada desenvolvida este xoves na Escola Politécnica Superior do Campus Terra. O presidente da Deputación inauguraba este encontro que promoveu a institución provincial xunto á Universidade de Santiago de Compostela e o Grupo El Progreso. O noso futuro está na terra. Está no cuidado do medio ambiente e cada vez ten máis relevancia e máis importancia na nosa aposta por un modelo sostible e tamén na valorización dos recursos naturais e produtivos do rural. No foro, José Tomé lembraba a colaboración que a Deputación mantén coa USC e cos sectores productivos gandeiros na granxa Galloso Castro e o impacto económico que xera na sociedade. Nesa granxa, os alumnos e alumnas desta universidade poden facer prácticas porque é un laboratorio vivo. Tamén se xera un diálogo cos gandeiros e coas gandeiras da provincia, melloranse as razas e conseguimos dar solucións a problemas que ten o sector. E iso ten un impacto directo, sin dúda ninguna. Cada euro investido na universidade pública xera entre 4 e 5 euros de retorno para a sociedade. Docentes titulados saídos destas aulas e representantes dos colexios profesionais do sector agroforestal compartiron as súas experiencias en varios relatorios. Vin futuro e creo que ten futuro, estudar aquí creo que ten moito futuro e animar un pouco a xente, as novas xeracións que veñen detrás a que sigan o camiño que merece a pena. A xornada enfocada a espertar vocacións foi seguida con interese por alumnado de primeiro de bacharelato do Colexio Fingoi.